Xa está en marcha o concurso internacional do que sairá o proxecto de rehabilitación pro convento de Santa Clara. Hoxe a Deputación de Pontevedra aprobou as bases que regularán este procedemento. Creo que en Galicia en moito tempo non houbo un proxecto tan potente, tan ambicioso como este, e o fai unha entidade local, non? Dende o Goberno provincial destacan o forte atractivo do proxecto. Supón actuar nun espazo emblemático que servirá para ampliar o Museo de Pontevedra e cunha convocatoria que está correctamente financiada, de acordo cos estándares internacionais. Que sexa un concurso internacional, mundial, que veña os mellores equipos de arquitectura, sobre todo especializados en museos, non? De Galicia, do Estado, da Unión Europea ou do mundo. Claro, para lograr isto ten que ser algo atractivo. Sabemos que ten ese atractivo, sabemos, puxéronse en contacto con nós, directo ou indirectamente, unha serie xa de estudos de rango mundial. Das propostas iniciais seleccionaránse 5 que recibirán 205.700 euros. Entre eles, o gañador recibirá máis de 1.700.000 euros para financiar o proxecto de rehabilitación e a dirección de obra. A intervención en sí terá un orzamento aproximado de case 22 millóns. Buscaremos financiamento debaixo das pedras, arriba das pedras, na porta do lado, na porta de arriba e na porta de abaixo. O sea, léase Xunta, Estado, Unión Europea. Non sei se habrá algún. Se hai unha oportunidade, pois buscaremos no outro lado tamén, donde sexa. Na primeira fase, os estudos terán un prazo de 30 días para presentar os seus portfolios. Deles escolleránse os 5 con mellor puntuación. Na segunda fase do concurso terán que presentar anteproxectos de xeito anónimo nun prazo de 3 meses. O gañador será escollido por un xurado que estará formado por 12 especialistas da Deputación e de fora da institución.